entre a teoría dos apegos, que se evitativo que se ansioso, os contactos ceros e as 1000 historias que se inventaron, normalizouse ou seja, unhas relacións enfermizas, absolutamente insans, e converteuse o poder xestionar un vínculo traumático case nun reto en sostelo dunha maneira ou outra un símbolo de madurez. É o que se nos está enseñando é a vivir con iso. Cando o que tens que ter é unha ética relacional que parte do amor propio, que identifica os coidados, onde ti coidas, logo sabes o que é coidar, e onde ti te vinculas para satisfacer as túas necesidades afectivas, porque son necesidades humanas, e para iso tens que ter unha ética relacional. E agora o que temos é un manual de ferirnos, pero non moito. Para estar todos aí como un pouco no trauma, pero non moito. E vámoslo normalizar. E a iso vamos de chamar ser libres, independentes e maduras. O mundo ao revés. Aprender a comportarnos como a crianzas inmaduras, agora imos de chamar madurez.